Ola a todos. Neste pequeno tutorial imos ver os pasos a seguir para subir unha presentación a un servidor e obter así o código HTML preciso para poder logo insertala na nosa web ou no noso blog. Previamente temos que ter feita a nosa presentación, ben con LibreOffice Impress, con PowerPoint ou calquera outra ferramenta. Neste caso imos a traballar cunha presentación que utilizamos para explicar as licenzas, as citas e as referencias. A continuación, imos á páxina web do servidor Slayshare, que xa conocedes, e na que previamente temos que rexistrarnos e logo subimos a presentación. Clicamos en subir, vainos a dicir que busquemos a nosa presentación. Neste caso, a temos no escritorio. E comeza a subida. Mentras tanto, nós podemos ir dándolle un título, unha pequena descripción e unha categoría donde clasificala. Engadimos unha pequena descripción e unha serie de tags ou etiquetas que van a permitir logo, unha vez que estea subida ao servidor de Slayshare, localizala por estas etiquetas. Unha vez subida, clicamos en publicar. Aquí a temos xa subida ao servidor. Buscamos agora o apartado mostrar, no que nos dirá, por exemplo, o código para embebela ou o link para podela citar nun correo, por exemplo. Copiamos, clicando co botón dereito, o código para poder embebela. A continuación, imos, por exemplo, á nosa web, a un dos vosos grupos, editamos un dos grupos, clicamos no apartado HTML e pegamos o código que antes copiamos no servidor de Slayshare. Actualizamos a nosa páxina. Guardamos. E xa temos a nosa presentación embebida na nosa web. O mesmo procedimento seguiríamos se quixéramos facelo no blog. Gracias pola vosa atención, espero que vos sexa de utilidade.